Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Ángel Moldes, alcalde de Pollo. Benvido, como estamos, señor Moldes? Moi ben, gracias por invitarnos unha vez máis aquí a este. Encantado, estamos facendo a ronda e entón tocaba a vostede, xa veo a oposición, tanto o Bloque como o Partido Socialista, e lle tocaba a vostede agora. Estamos no mes de xuño, como ben sabe, non é un descubrimento de hoxe cando chegou aquí a Ribadumia, pero fai 3 anos empezaba un mandato, non? Que balance faría destos 3 aniños así o máis destacado que empezaba no ano 23 hasta hoxe? Bueno, eu creo que para nós, primeiro, entendemos que estamos vindo un proceso de transformación total do noso Concello, é dicir, eu desde aquí quero agradecer o traballo de todo o equipo, é dicir, se nos pode achacar moitas cousas, pero creo que nadie pon en dúbida o feito da implicación de todos os concelleiros, a implicación de todo o equipo, e creo que se pode demostrar simplemente dando un paseo polo propio Concello. É dicir, estamos con actuacións en todas as parroquias, nadie pode decir que na súa parroquia non tuvo unha actuación, e é un proceso de transformación continuo, é dicir, nós desde que chegamos, desde o primeiro momento tiñamos un proxecto claro para o noso Concello. Creo que é importante cando podes ter un único goberno, un único equipo, pois ao ter un proxecto é máis claro e máis fácil leválo a cabo. É dicir, antes, se poñemos en comparativa, estábamos falando pois dun goberno onde existían pois 3 partidos, onde existían distintas opinións, e isto ao final pois se transforma no que nos atopamos. É dicir, eu sei que non lle gusta, pero é así. Nós cando chegamos ao goberno nos atopamos cun concello que era o que máis débeda tiña de toda a provincia, era o terceiro coa máxima débeda de Galicia, e nos deixaron máis dun 1.600.000 euros en facturas sin pagar e un presuposto que xa estaba totalmente agotado no mes de xuño, que foi cando entramos nós. Que foi o que fixemos nós? Primeiro, pagar a todos eses proveedores, é dicir, ese 1.600.000 euros o pagamos. Segundo, se reduxo a débeda, é dicir, a débeda do Concello pois se reduce casi a mitade de cando nos chegamos ao goberno, pois fomos capaces e somos quen de reducir a débeda. E o demostra o feito que nos nestes momentos no Concello teña pois en este caso unha liquidez nos bancos de preto de 4 millóns de euros. Logo, eu creo que son uns datos económicos moi bons, e solo nos falla unha cousa, é dicir, que tuveramos a colaboración do Goberno do Estado, non? Nos o que fixemos como Concello foi buscar a fórmula de todos eses remanentes que tuvemos desde que chegamos ao Goberno, pois, de alguna maneira, poder utilizalos. Pois hai unha lei que establece, anteriormente pois foi unha lei que daba unha excepcionalidade onde os remanentes positivos te permitían pois investir en obras e demais. Agora non. Agora ese remanente o único que che permite pois facelo para pagar débeda. Que sucede? Que é unha débeda que non foi nosa contraída por nós, sino que foi do anterior goberno. Logo, a nosa fórmula que estamos buscando é, pois o que está facendo é, se están pedindo operacións de préstamo, e despois o que facemos é, ao facer as liquidacións, cando dan, en este caso, eses remanentes positivos, o que facemos é unha amortización. E iso é o que permite que se aminorara a débeda do Concello. E tamén con 2 apuntes que non son nada fáciles. Primeiro, non se subiu ningún imposto no noso Concello desde a nosa chegada ao goberno, e pola contra, no próximo recibo que os veciños de Pollo lle veña do que é o IBI, pois van a ver que somos un dos poucos concellos en toda España que fixo unha reducción do 0,47 ao 0,43. Que a nos gustaría que poder rebaixar máis impostos, claro, pero aquí o podemos ver e podemos facer unha comparativa con distintos concellos que parece que non é fácil baixar impostos. Correcto. E nos o conseguimos. É dicir, primeiro, non se subiron. Segundo, se reduxo a débeda do Concello, e terceiro, esa promesa que existía, ese compromiso electoral de baixar do 0,47 ao 0,43, ademais de reducir os vados e tamén baixar o que son as viñetas dos vehículos, dos de ata 3.500 kilos, que en plena pandemia, cando os vehículos estaban parados e guardados no garaxe, que por desgracia non podíamos ir, pois foi subido en plena pandemia. Logo, todo, eu respeto todas as opinións, pero os datos son claros e obxectivos, e o que non nadie pode discutir, porque podemos comparar no próximo recibo que vai próximamente, que recibirán os veciños, pois van a ver esa rebaixa do 0,47 ao 0,43 nos seus recibos da urbana, como moita xente lle chama o recibo. Logo entramos nos orzamentos, aínda que xa non sei se entrar agora, e os orzamentos que estamos en 16 millóns de euros para este ano 2026, non? A débeda xa acaba de falar. Digamos que cal vai a ser, ou cales van a ser un pouco os proxectos de investimentos dentro destos orzamentos? Hacia onde van a ir? Nos vamos a utilizar a mesma fórmula, é dicir, primeiro, a importancia de ter presupostos, é dicir, parece algo moi fácil, desde que nos chegamos ao goberno, en todo o mes de decembro do ano anterior,
no noso Concello se aprobaron os presupostos e iso quere decir que temos un instrumento tan necesario como son os presupostos para poder traballar. Podemos poñer en contraste o Goberno do Estado e os veciños que nos estén vendo o feito de ter presupostos ou non, podémoslo ver no de bomberos. O no de bomberos pois foi unha actuación, bueno, que parece que os cálculos non foron os adecuados e agora necesita unha modificación para poder levar a cabo unha nova actuación. Como non existe presuposto no Goberno do Estado, aí parado. Esa é a diferencia. No noso Concello non. No noso Concello o que temos é, primeiro, aprobamos os presupostos, como ben decías, de 16,5 millóns de euros. Ben, pero que se vemos a liquidación deses presupostos hai que acompañalo con todas as subvencións que fomos quen de conseguir de outras administracións. E aí o deixo dato, é dicir, temos máis de 15 millóns de euros que foron, en este caso, que fomos quen de negociar, de xestionar con outras administracións para poder incrementar esa liquidación dos presupostos. Eu creo que Pollo está nun momento de avance, creo que nadie o pode discutir. Temos proxectos claves, estamos ahora mismo na humanización da Barca, era unha demanda histórica, decir, que había no noso Concello, fomos quen de firmar un convenio coa Xunta de Galicia, desde aquí quero agradecer tanto a implicación da conselleira, de todos os conselleiros que están sendo pois moi empáticos con o noso Concello, pero sobre todo co compromiso do presidente da Xunta de Galicia, que por sorte, en este caso temos na figura de Alfonso Rueda, pois que un veciño máis que coñece o noso Concello. Logo, cando a Alfonso Rueda lle explicamos a Avenida da Barca, cando lle explicamos un proxecto para Samie, cando explicamos un proxecto para San Xoán, sabe, pode identificar perfectamente onde está ubicado e cal é a problemática. No caso da Barca, pois bueno, aquí tamén hai que agradecer a Diputación de Pontevedra, nos firmamos un convenio coa Xunta de Galicia 70-30 e o 70% foi aportado, en este caso, pola Xunta de Galicia e o 30% pola Diputación de Pontevedra. Agora nós tuvemos que, en este caso, buscar uns recursos para facer unha serie de actuacións, o típico, cando abres unha obra, te podes encontrar outro tipo de canalizacións e que hai que resolver. E así podemos seguir con moitos proxectos estratégicos para o noso Concello. Nada máis chegar ao Goberno, firmamos ese convenio o porto, en este caso, de Raxó, que era a baixada desde a PO 308 hasta o porto de Raxó, que foi unha actuación que foi firmada por nós, que en este caso, e unha redacción dun proxecto no que nos implicamos moitísimo e que cambiou totalmente o que é a vida dos veciños de Raxó. Presentamos un proxecto estratégico que era a carretera que iba de Combarro a Chancelas, tamén, en este caso cunha financiación de preto dos 500.000 euros por parte da Xunta de Galicia, e tamén botamos man dos fondos da Diputación de Pontevedra para financiar este tipo de actuación. Nestes momentos estamos tamén cumplindo esos compromisos, por exemplo, o Parque de Vilariño, que os rapaces deste lugar nos entendemos como goberno, estamos moi contentos que o noso Concello é un Concello pensado nas familias. E entendemos que calquer veciño viva onde viva na zona de costa, vive nun núcleo urbano ou viva en zonas máis de interior, que ten que ter as mesmas posibilidades. Fomos criticados por este Parque de Vilariño, é dicir, un parque que os rapaces da zona esperaban durante 15 anos e nós fomos quen de comprar en este caso un terreo, de buscar a financiación e de leválo a cabo con un plan de infraestructuras deportivas da Diputación de Pontevedra e en poucos días inauguraremos unha pista que eu creo que é moi importante para os veciños do lugar e para todo o Pollo. O mesmo fixemos, por exemplo, como outra demanda histórica que vai empezar en poucas semanas, que é a remodelación dunhas pistas que despois de 30 anos, que se fixo tamén por un goberno do Partido Popular no Concello, e despois de 30 anos dun goberno de BNG e PSOE que non fixeron nada, en este sentido, levamos unha remodelación das pistas de atletismo da Reiboa. Despois, por outro lado, temos actuacións tan importantes como van a ser o Centro de Maiores en este caso de Campelo, é dicir, unha actuación que conseguimos xa dun plan estratégico do que era a Diputación de Pontevedra, 800.000 euros, eu sei que non gusta, pero hai que recordalo, co voto en contra do diputado e portavoz do Partido Socialista na Diputación de Pontevedra, para ser máis claros, voto en contra non, unha abstención, non apoiou eses fondos, como fixeron outras persoas e outros compañeiros que se o apoiaron, aí dou, creo que, Libertade o seu partido, pero nos extrañou moitísimo que non apoiaron unha inversión tan importante para o noso Concello, que xa nas próximas semanas tamén se iniciará a licitación. Por outro lado, fomos quen tamén de desbloquear ese proxecto das beirarrúas de Campelo, que se acabou fai 3 días o proceso de licitación da Diputación de Pontevedra e se vai a levar a cabo, que desde a PO 308, desde a Seara, ata a Escola de Música de Campelo. E aquí tamén quero abrir un paréntesis, é dicir,
Todos coñecemos como é o noso país, como é España, decir, e as leis que existen e todas as normativas, informes sectoriales e demais. Eu fai un ano aproximadamente firmaba un convenio co presidente en este caso da Diputación de Pontevedra en Campelo, e en ese, cando firmábamos ese convenio, xa anunciábamos aos veciños que nadie pense que mañán van a estar aquí as máquinas. Temos o proxecto, temos os cartos e agora temos que iniciar todos os procesos de exposición pública, expropiación, os veciños teñen uns dereitos para, en este caso, pois se non están de acordo cos precios. Logo, a burocracia no noso país, que creo que é algo que nos temos que poñer todos os partidos como deberes, non pode durar tanto a burocracia neste país. Sería moi bo. Claro, e non pode ser que unha actuación aprobada, pois desde que ti tes os cartos, desde que ti aprobas hasta que a inicias, en este caso, pois que pase tanto tempo. A mí me fai gracia e me preocupa un pouco, é dicir, que partidos que levaron 28 anos no goberno que nos digan que venden fume e só fan anuncios, non? É que o proceso é reglado. Logo que nos piden, que non saltemos o proceso, que os veciños non teñan dereito a unha exposición. Iso é así. Logo eu, o único que me queda é pedir disculpas por ter que cumplir unha normativa, e isto non sucede, por exemplo, na carretera de Campelo, que agora eu creo que en setembro xa se empeza, é dicir, acabou o proceso, se presentaron 5 empresas e vai a ir para adiante e punto. Nos pasa igual na PO 303 en Samieira, que é unha actuación que en este caso vai a financiar tamén unha débeda histórica que comunica o noso concello coa comarca do Salnés, a carretera pois que sube hacia Meaño, que vai a ter unhas beirarrúas importantes, un proxecto de preto de 2 millóns de euros, que tamén, pois en este caso, financiada íntegramente pola Xunta de Galicia, que está no proceso de licitación, exposición pública e demais. E eu creo que o que temos que ter claro, e eu creo que a xente así o entende, que desde que nos chegamos ao goberno o que se está facendo é transformando todo aquilo que levaba máis de 28 anos parados. Es decir, eu creo que se está chegando con forza, con moita ilusión e sobre todo con ganas de dar de resposta a aquilo que outros non foron ou non puderon facer durante 28 anos. E non valen as disculpas, decir, eu cando escoito, por exemplo, o polígono de Fraga Moreira, no, que ahora o desbloquearon porque chegaron e son do mesmo partido. Eso non é certo, mire, eu e aí o poden, en este caso, corroborar os técnicos municipais, nos, cando chegamos ao goberno, pois temos uns proxectos que son estratégicos. Un deles é o polígono de Fraga Moreira, porque implantar traballo, postos de traballo e un desarrollo socioeconómico no noso concello. O primeiro que nos reunimos foi cos técnicos da Xunta de Galicia e nos expuxeron as necesidades. Nos sentaron a todos, éramos máis de 10 persoas naquela mesa, e as preguntas foron claves. Primeiro, que íbamos a facer, en este caso, co o incremento de residuos que poidera ter o polígono de Fraga Moreira. Nestes momentos está executando un tanque de tormentas na zona da Riboa para mellorar os sistemas de bombeo e ao mesmo tempo todo ese incremento que poidera existir xa se recolle nese tanque de tormentas e evitamos, sobre todo en momentos de choivo e incrementos, que vai á ría. E ademais deso, pois se mellora os bombeos do entorno da seca e os bombeos do porto de Campelo. A seguinte pregunta foi: e vostedes como teñen pensado a cantidade de auga que necesitan pois suministrar e abastecer ese polígono? Pois moi ben, estamos cun contrato que levaba paralizado e caducado polo anterior goberno e que nos era prioritario, porque eso que nos vai permitir é de forma transversal poder permitir que medre o noso concello. Pois con ese, e expuxemos, pois con ese novo contrato da auga, vamos a facer un depósito na franxa baixa do Monte Castrove e iso vai a permitir, primeiro, evitar comprar o 70% da auga que consumimos a Pontevedra e, por outro lado, alimentar ese polígono. E iso foi a causa e consecuencia de por que se desbloquea o polígono de Fraga Moreira, porque temos garantizado o suministro e temos garantizado, en este caso, que é o que vamos a facer con todos esos residuos. E a partir de aí, Que plazos manexa, señor Moldes? Nestes momentos está en licitación por parte da Xunta de Galicia a empresa que vai a xestionar o que vai a ser todo o estudio dos terreos, as expropiacións, pagamento, valoracións e demais, e eu espero a miña, pois, o calendario cálculo. Nos entendemos que no 27, sobre marzo, abril do 27, a idea é que xa poidamos ver máquinas traballando no polígono de Fraga Moreira, un pouco o que se está traballando. E estaría, digamos que no 27, no ano que ven, podría estar, bueno, para ocupar, ou polo menos xa nos íamos 27, 28 para poder ocupar. Eu daqui quero, en este caso, felicitar a Xunta de Galicia, e isto podémoslo ver en distintos polígonos, é dicir, o que fai ahora a Xunta de Galicia é que urbaniza o que son os viales principais
e despois a partir de aí vai a demanda, e creo que é un acerto. Claro. Non é a primeira vez que vímolo aquí en Barro, donde ao mellor venche unha empresa de grandes dimensións e hai que desfacer viais para poder implantalos. Logo, eu creo que é un acertado feito de facer viais accesos a troncais e a partir de aí a demanda que exista. Eu creo que é un polígono que vai a ter unhas oportunidades tremendas pola ubicación que ten e a partir de aí pois, poder desarrollar. E moi demandado desde moitos anos, é Sí, unha bella demanda. Total, e eu aquí concordo coa propia conselleira que xa non di que o polígono de Pollo, sino que entende que o polígono da comarca de Pontevedra, porque é certo, é dicir, está moi preto, colindante coa capital de provincia, coa comarca do Salnés, co Porto de Marín, co Porto de Vigalarcía, e creo que as posibilidades que ten son idóneas. Hai que recordar que vai ser un polígono industrial comercial, que tamén foi outro dos temas que tuvemos que desatascar, porque os accesos non é o mesmo para só industrial que industrial comercial, porque o número de usuarios pode ser maior e hai que justificar moitas máis cousas. E creo que isto tamén é fundamental. Outro compromiso tamén electoral que levábamos era a implantación do transporte entre parroquias, é dicir, moitas veces vemos que hai pois, moitos concellos que se preocupan máis polas zonas urbanas e demais. Nos apostamos pola interconexión entre parroquias, firmamos un simo co conselleiro de Presidencia pois, fai unhas semanas e a partir do mes de agosto se vai a implantar un servicio que vai a comunicar sobre todo aquelas zonas que non teñen transporte público. E isto vai a permitir que tanto os máis xóvenes, os que teñan menos de 21 anos, aplicando a tarxeta que ten, en este caso, a Xunta de Galicia, o carné xoven, xusto, e os maiores, os de máis de 65, pues van a poder viaxar de forma gratuita neste transporte que vai a poder comunicar todas as lugares, sobre todo que non teñen transporte, coas zonas de importancia, centros de saúde, concello, zonas deportivas. E tamén era, pois, é un compromiso electoral. Eu repito, é dicir, nós podemos entender todo. É dicir, eu entendo que non é fácil o papel da oposición. A mí me tocou estar na oposición, podo empatizar con eles, pero creo que están caindo na frustración. É dicir, ten que ser frustrante aquelo que ti, desde o goberno durante 28 anos, non foches capaz de facelo, que ahora o exixas desde a oposición. Os tempos son os que son. É dicir, o que eles non fixeron en 28 anos, eu creo que non é serio que a mí mo exixan en 3. Pero estamos facendo. É dicir, eu creo que hai claro, e o din pois, moitas persoas, é dicir, nos cando chegamos ao goberno, o primeiro que fixen foi coa concelleira de urbanismo, decir, miramos todos os proxectos que están aí e a ver que pasa. Un dos que nos encontramos pois, vai ser un que vai abrir agora o 18 de xuño, que é unha área comercial no noso concello, que cando nos rimos con eles nos dixeron nos íbamos. Levamos 6 anos aquí, había uns problemas de conexión, nos reunimos con eles, co director de infraestructuras da Xunta de Galicia e buscamos como solución unha glorieta de conexión e, bueno, aí está, pois, nun tempo récord a implantación, máis de 30 postos de traballos directos e seguirá medrando e, sobre todo, pois, unha nova oportunidade para o noso concello. E así con moitos proxectos, é dicir, eu creo que se está traballando de forma importante, non só en actuación, sino que tamén en servicios para as persoas. Nós somos, por sorte, un concello que está medrando moito, donde temos unha población moi xoven, estamos facendo unha inversión moi importante en parques infantís, porque así o demandan. É dicir, eu estou entregando cada 3 meses, cando damos a Caixa Benvida no noso concello, sobre 30 críos, nenos e nenas que nacen no noso concello, que as súas familias deciden vivir no noso concello e estamos facendo entrega desas Caixas Benvida. Remodelamos o Parque de Áncar, próximamente vamos a inaugurar ahora en Lourido e seguiremos por todas as parroquias. Pero ademais deso, implantamos servicios como, por exemplo, atención temprana. Atención temprana, pois é un servicio que agora mesmo ten máis de 60 usuarios, é gratuito de 0 a 6 anos e creo que é totalmente dunha importancia vital para as familias para poder, en este caso, prestar axuda e, sobre todo, contribuir a ese desarrollo dos máis pequenos. Tamén escoitaba aquí algún compañeiro que pasou por aquí da oposición dicindo que, bueno, os servicios sociais están como estaban. Non, vamos a ser serios. É dicir, nós desde aquí agradecer o traballo de todo o persoal dos servicios sociais e que temos no noso concello, do CIN e demais, pero cando nos chegamos ao concello tiñamos unha asistenta social e agora temos 3. Logo, as cousas creo que cambian. Logo, tuvemos que solucionar listas de espera e, según me decían os propios funcionarios, que antes a resposta é Dios proveerá, pero agora Dios pode facer moitas cousas, pero proveer funcionarios non pode. Eso se fai con modificacións da RPT, con aportacións económicas e convocando plazas, e así o temos. Repito, nós cando chegamos había unha e agora temos 3. E iso podemos expandir a moitísimas cousas. É dicir, a veces me fai gracia cando escoito que os espacios cada vez están peor. Oiga, nós chegamos, por exemplo, ao concello con unha única bandeira azul
e este ano vamos a recoller este xoves a terceira bandeira azul do noso concello. Recuperamos unha que se había perdido na playa de Xiorto en Raxó e por primeira vez na historia propuxemos a Praia do Laño e vai a ser bandeira azul, bueno, está concedida xa, se vai a recoller próximamente. Sigamos polo tema de promoción turística e a promoción económica máis ou menos xa foi descrita por vostede. A promoción turística. Temos... Bueno, onte luns celebraban a terceira gala da hostelería e ademais foi homenexeada unha das persoas que moito teñen que ver co valor da cociña en Galicia e principalmente pollo que foi Amalia González, que é a cofundadora do restaurante Casa Solla, non? Faga unha pequena referencia a isto porque empezamos a andar mal de tempo, señor Moldes, pero tamén no resto, quero dicir, como están as playas, como están as sendas, como están, digamos que, os camiños que teñen tanto o do pola costa que o do Pai Sarmiento como a variante espiritual do Salnés. Como están funcionando isto e meta todo nun paquete, non sei se quere meter a Illa de Tambo, que tamén lle critican que está levantando nada máis ali, pero que non está facendo nada, nin hai plan de usos, nin non sei que. Ben, é dicir, vamos a ver un pouco todo en conxunto, claro. Todo é dependente un do outro. Empezamos polo Tapé Apoio. O Tapé Apoio pois era un compromiso tamén electoral onde nos entendíamos que era moi bo para dinamizar o que era a hostelería do noso concello, pois o feito de facer pois un concurso onde as con persoas... Con grandes restaurantes, un dos concellos que máis restaurantes destacados e máis... estrellas Michelin, claro. E xa non só de Michelin, quero decir que das casas de comida de toda a vida, non? Sí, decir, pois nós onde o podíamos vivir ali, creo que os valores de Tapé Apoio creo que é o futuro que ten que ter o noso sector, é dicir, no sentido que é totalmente de colaboración e de solidaridade, é dicir, onde ali pois estaban establecementos hosteleiros que ainda que non participan directamente no Tapé Apoio, pois son eles os que fan a donación para que haya agasallos para os participantes e demais. Foi, pois, unha iniciativa que nos levaba ao noso programa electoral, que ano a ano vai medrando, é dicir, o primeiro ano empezábamos, e desde aquí quero dar as gracias aos primeiros que confiaron en nós, con 10 establecementos participantes. A partir de aí estamos en máis de 22 establecementos, máis de 7.000 persoas que viñeron a noso concello para poder, en este caso, facer uso do Tapé Apoio, e hai un dato que para min é fundamental. E o comentaba cos gañadores, con Casa Cés, non? Nos decían, pois a nos o Tapé Apoio nos moi ben desde que empezamos, polo seguinte, había moitas persoas, incluso veciños, que pasaban por diante da porta e nunca entraron dentro do noso establecemento, e gracias ao Tapé Apoio viñeron, se deron conta, pois bueno, que somos un establecemento normal, que os nosos precios son normales, e o que fixeron foi incrementar o seu número de clientes. Eso que se perseguía con Tapé Apoio, claro. É dicir, buscar que todos os veciños e visitantes pois fixeron un recorrido, visitaran distintos establecementos do noso concello e a partir de aí contribuir en temporada baixa. No noso concello a partir deste mes, pois hasta setembro, pois vai solo. Hai que prestar servicio, temos por sorte pois moito turismo, moitos turistas e iso é importante. O problema está nas temporadas baixas e por eso nos apostamos todos os anos por eventos deportivos, é dicir, fomos quen de dar saída á Volta Ciclista a España. Este fin de semana tiñamos a máis de 2.000 deportistas no noso concello en idade escolar, torneo Benxamín, en este caso na Seca, torneo Alevín, campeonato de gimnasia rítmica no Castrove, pois tanto o sábado como o domingo BTT. O turismo deportivo é un dos grandes total, sectores. E sobre todo en idade escolar, porque claro, por cada neno está comprobado, como mínimo hai 5 persoas que os rodean a eles. E iso en que se transforma? En que o venres pois estaban os establecementos cheos porque os seus familiares queren cear, queren comer, fan uso dos supermercados, fan uso das gasolineiras, moitos se quedan a dormir e iso é fundamental e moi importante. E así seguiremos, decir, apostando por ese tipo de eventos que nós non vemos como un gasto, o vemos como unha inversión porque o que fai é traer dinamismo ao noso concello. Os diferentes camiños e as praias, como están? Porque estamos xa en uso. Eu creo que o maior desestacionalizador de turismo que temos en Galicia, estou convencido que é o camiño calquera das rutas, é dicir, nos é impresionante a cantidad de xente, temos, por exemplo, outro día, pois unha xencia que ven desde Italia, que trae cada 2 semanas un grupo de 40-30 persoas que visitan, que quedan a dormir, que consumen no noso concello, e isto é fundamental. Claro. Nos desde que e a repercusión de total, decir, noticias. E moita xente di que os distintivos, as bandeiras azules, os sendeiros azules, eso é un come cartos. Non. Cada vez máis a xente funcionamos todos polo móvil.
e cada vez ese tipo de distintivos son excelencia turística. E sobre todo a xente que ven do estranxeiro se fixa moito en que teñas un sendeiro azul ou non, en que teñas unha bandeira azul ou non. Por qué? Porque son garantía de cumplir requisitos medioambientais. Nós desde que chegamos incrementamos a 2 sendeiros máis azuis dos que había no Concello. Repito, as bandeiras azuis que para nós son importantísimas porque son elementos e son distintivos de excelencia e calidade, e así os relaciona todo o mundo, e ao mesmo tempo tamén son unha garantía para todo o mundo que faga uso desas praias, que vai a ter pois desde os servicios para ir ao baño ata os socorristas. Claro, é dicir, isto é unha inversión e é un gasto importante. É moi fácil decir que eses distintivos non vale para nada para non ter que facer eses gastos, pero nós seguiremos apostando por ese tipo de inversión. De xeito moi breve, digamos que a depuradora de Paxariñas, que non só dá servicio a Raxoi e a Samieira, senón tamén a Sanxenxo, aí está aí un pouco compartido, pero que era unha bella demanda e un, bueno, está xa en funcionamento, está todo conectado? A depuradora está en funcionamento e ahora que nos falta é conectar o que Samieira e Raxó a esa depuradora, porque no sistema de bombeo que está no límite na Granxa, no Concello de Sanxenxo, ese é o que fai que dá bombeo hacia a PO 308 para chegar a Paxariñas. Nestes momentos teñen un problema de alimentación eléctrica. Para poñer en funcionamento esas bombas están, pois en este caso, desde a Coaes intentando levar a cabo todo este proceso para poder dar suministro eléctrico e a partir de aí facer a conexión de pollo a ese sistema para poder facer uso do que é a depuradora. A día de hoxe estamos sin conectar e esperemos que se solvente o antes posible para poder facer esa conexión e xa de forma definitiva pois ter cuberto ese saneamiento. Como se está levando o tema da vivenda pública? Vostede decía que hai moita xuventude que se vai a vivir a apoio. Chan a disposición da Xunta para a vivenda pública e tamén unha das cuestións que digamos que o resto da promoción privada, non? Porque, entre outras cousas, fai pouco que se puñía ou que se lle daba luz verde a finalización desa urbanización do Pazo de Besada, que son 52 vivendas, que son privadas, pero que, bueno, que veñen digamos que a abastecer a demanda, claro. Sí, é dicir, bueno, hai un dato moi importante, é dicir, hai un estudio que dá como pollo despois de Pontevedra e Vigo, isto non digo eu, sino que di a asociación PONGAP, cun estudio que fixo que somos un motor de emprego. Isto é fundamental. Nos en urbanismo, unha das primeiras o que nos propuxemos foi todas aquelas obras paradas da crise do 2008 poñelas en marcha. E así o conseguimos, decir, fomos quen de poñer en marcha Pazo Besada, que estaba totalmente paralizada por aquela crisis que hubo e se quedou aí estancada, na calle, na Rúa Palestina, que eran outras 100 vivendas, pois se está tamén neste momento as grúas e se está traballando nesta urbanización. Na zona de Porteliña, pois outra actuación que estaba parada nestes días vai a ter licencia. No límite co Concello de Sanxenxo, o pasado martes e hoxe foi a Comisión de Goberno, tamén se lle deu licencia para outras 20 vivendas. Hai algúns que din que nós non temos nada que ver. Bueno, non sei se temos nada que ver ou non, pero según me din os promotores e os construtores, hai algo que é moi importante, que é xenerar confianza nos inversores. E parece que eso o estamos facendo ben, porque todas aquelas actuacións que estaban paradas desde fai máis de 10 ou 15 anos, pois se puseron en marcha. Logo, eu con moita humildade, non vamos a decir que non somos os grandes culpables, ao revés. Eu desde aquí, con moita humildade, quero darlle as gracias a todos os promotores e tamén que teñan claro unha cousa, que van a ter no goberno do Concello de Pollo un aliado para xenerar riqueza, sobre todo para crear empleo e tamén para construir e que poder investir os seus, en este caso, recursos económicos no noso Concello. Creo que nos próximos meses vamos a ter moitas sorpresas agradables no noso Concello. Boas noticias, entonces. Boas noticias, vale. Decir, se están pelexando aí con moitos proxectos estratégicos para o noso Concello, tanto a nivel público como inversión privada, eso é fundamental. Claro. Creo que somos un concello dinámico, con moitas oportunidades, un concello que está orgulloso do que somos, decir, nós nunca queremos perder a esencia de onde vimos, nós estamos orgullosísimos, eu particularmente sempre digo mesmo, son neto de mariscadora, fillo de mariscadora e me sinto super orgulloso delo, pero a partir de aí tamén temos que saber que o noso concello ten que medrar. E iso é no que estamos traballando, todo o equipo de goberno está moi unido. Creo que eso os diferencia moito do anterior equipo de goberno. Non é o mismo traballar cun único goberno, cun único alcalde, cun único presuposto, e iso é o que permite que fomos quen de reducir a débeda, fomos quen de xerar empleo, fomos quen de baixar impostos e fomos quen que nestes momentos en todos os lugares do concello e en todas as parroquias nadie pode decir no, que invirten en Combarro e non en San Salvador. No, nós temos un estudio feito e foi equitativo o reparto e temos actuacións en obras en todas as parroquias do concello e así seguiremos. O Concello foi multado polo carnaval, polo desfile do carnaval con unha multa da DGT?
Pois, eu creo que hai alguén que se colou, decir, eu teño un informe de tesorería, un informe do secretario, a día de hoxe non sabemos nada desa sanción. O que sí sabemos é que teñamos todos en regla, todos os permisos, e tamén quero desde aquí mandar un mensaxe. Eu desde aquí quero agradecer a todos os colectivos que son moitos do Entroido que participaron no noso Concello, Entroido histórico, máis de 1000 participantes, e despois facer unha reflexión. Algúns igual prefieren estar, en este caso, ao lado dos intereses de algún funcionario. Nós vamos a seguir defendendo os intereses de todos os colectivos e veciños do noso Concello. Non vamos a permitir que aquí existan funcionarios que pensen que poden facer o que queiran, para nada. O Concello é propiedade de todos os veciños e veciñas do noso Concello e nós vamos a seguir defendendo os seus intereses. E desde aquí tamén quero aproveitar porque moitas veces os funcionarios do noso Concello sufren ataques, sufren declaracións fortuitas e moi fáciles, e fai pouco recibimos unha sentencia donde, en este caso, o plan de estabilización que nós fomos coherentes, que aprobamos, e que eu aquí nesta casa defendín no último debate, que dixen, e cando estaba na oposición o votamos a favor, e agora, en este caso, unha sentencia di que aquel plan de estabilización está feito legalmente. Por eso espero que os demais partidos da corporación condenen as difamacións que sufriron os traballadores do noso Concello, os insultos que sufriron os traballadores do noso Concello, e a partir de aí que os nos deixen e que os deixen traballar. Creo que temos uns grandes profesionales no noso Concello, temos a sorte de ter uns funcionarios excelentes, e creo que o que me coñece, e sobre todo se mira para atrás, non pode decir que é oportunista. Eu, no seu día, estando na oposición, defendín a labor dos funcionarios do noso Concello e agora, como alcalde, o sigo defendendo. Por eso, o que pido é respeto. E xa con esta sentencia firme, unha vez máis, outra denuncia que teñen que sufrir os nosos traballadores, os nosos funcionarios, esa sentencia firme que o que di que ese plan de estabilización que afectaba a 28 familias, a 28 funcionarios, a maioría do noso Concello, que pasaron un ano moi complicado, porque ao final é unha incertidumbre isto que se genera, e queda demostrado que todo o que se dixo era mentira, e hai unha sentencia firme que di que ese plan de estabilización se fixo correctamente. Repito, un plan que se iniciou e que eu defendín desde a oposición, o único partido que en este caso defendeu, e que ahora desde o goberno nos veñen a dar a razón. Señor Moldes, queda claro para todo o mundo, pero foi o noso tempo, chegamos ao final do camiño. Ten un minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle pregunte. Moi ben, pero aquí rematamos. Eu primeiro dar as gracias unha vez máis a Telesanés por ser unha plataforma que nos pode facer achegar a todos os veciños e veciñas e mandarlle un mensaxe claro a toda a veciñanza do noso Concello. Somos un equipo único, un equipo unido. Pollo, por sorte, é un concello cada vez máis atractivo para vivir, para facer inversións, e vamos a seguir traballando para transformar o noso concello. E o que está claro e está fora de debate é que Pollo está no seu mellor momento, que Pollo está avanzando e que nós seguiremos traballando con toda a humildade, tamén aproveitar para pedir disculpas, porque todo non vas a facer ben. Decir, eu cada día que salgo da casa me equivoco a cada momento, pero decirlle que o que sí temos claro é que todo o equipo, todos os concelleiros están moi implicados, están traballando a conciencia, e creo que nadie pon en dúbida a implicación que existe de todo o equipo de goberno. Por eso, desde aquí quero agradecer a todos os concelleiros a súa implicación e, sobre todo eso, decirlle aos nosos veciños que Pollo ten moito futuro, que Pollo está avanzando e, sobre todo, o compromiso de que seguimos traballando para que o noso concello siga sendo un referente en toda Galicia. Señor Moldes, moitísimas gracias, un placer, moi bo verán que ven por diante e nada máis hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias. Esto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Ángel Moldes, alcalde de Pollo, con José Estévez, director xerente da adega Viña Almirante, Sociedade Cooperativa Galega, ubicada en Portasí, co alcalde de Vilagarcía de Arousa, que veu tamén facer balance destos 3 anos, a Alberto Varela. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos.